A ver que? Poñémonos ao chollo. E quen vai ler o carallo do comunicado? Eso está en gallego portugués dese, paso. Joder, Milucho, non comeces de novo. Os chefes din que falemos en galego portugués. E punto. É a moda, o que se leva na ciudad. Hai que estar cos modernetes. Modernos. É que vamos ligar máis por darlle portugués. Se fose así, arre carallo que lle dou o lusista. Claro que ligas máis, home, que está de moda o rollito intelectual, gafas de pasta, Palestina, galleguista, xa sabes. A pena é que saíamos coa cara tapada, que non nos coñece ninguén. Coa ilusión que lle faría a miña nai que saia no YouTube, merda de clandestinidade. E por riba non temos un peso. A crise fódenos ata os revolucionarios. Xa as expropiacións que fixemos foron un desastre. A SD e o Burela Fútbol Sala non teñen un can. O Concello tampouco. Garzán botounos a hostias do local e o diñeiro que temos en Caixa Galiza xa vos dixen, non o podemos sacar até dentro de 30 anos. Bon, xa está ben de cháchara. Vamos gravar. Coloca a cámara e dalle ao rec. Ahora, NH, Organización Revolucionaria Armada pola nosa hora, após o cesar fogo permanente declarado en decembro de 2009, quere informar ao conxunto da populación burelá da súa determinación de voltar ás armas para a consecución dos obxectivos últimos que persegue a nosa organización. A creación dun Estado libre, socialista e non patriarcal, a reincorporación de Burela ao seu fuso horario natural, o GMT igual a cero. Porén, debemos de admitir que se non temos feito xa algunha acción é debido á ausencia de obxectivos que se adapten ao perfil establecido polo noso Comité Central. A nosa intención é de axir contra as grandes infraestructuras feitas nos últimos anos na nosa vila. Non atentamos contra as farolas. Arrepentémonos de ter confiado nos programas electorais dos partidos gobernantes. O PP na Xunta, o PSOE en Madrid e o bigoberno en Burela. Ningún levou a cabo un proxecto digno dos nosos obxectivos. Aínda máis, o PP, con a súa tentativa de esvaciar o Hospital da Costa até a súa desaparición, pon aínda máis difícil o noso labor. Sexa como for, a comprometida militancia da hora NH continuará aguardando a aparición en Burela de unha obra digna dos nosos ataques. Seguiremos a procura de algún grande home, como o patriarca don Leopoldo Eijo Igaray. Amén. Que se preocupe realmente pola nosa vila. Sí, señoritos do Bril. Se hoxe temos porto en Burela, é porque don Eijo Igaray foi con carta ao generalismo. Bueno, agora que o digo así, non son moito ben. Milucho, céntrate. En definitiva, ahora NH volta ás rúas para continuar coa súa luita para defender os intereses do povo burelao. As uvas, a nosa hora. Burela, célibe. Poder popular. Avante xa coa hora NH. Juventud, juventud.